Agora hai unha proposta de acordo de paz, falaz, proposto por xenocidas, solo por xenocidas. Non podemos baixar a guardia, non podemos creernos as mentiras de unha persoa que xa, de dos gobernos xenocidas que xa mentiron en anteriores ocasións. Temos que seguir coa presión. É un acordo que se forzou por esta movilización mundial e que temos que garantir que se cumpla. E non van a ser os mesmos xenocidas e cómplices dos xenocidas os que o garantan. Temos que ser nós. Por iso, depois desta flotilla haberá outra e entraremos por terra, mar e aire. Nós tiñamos un protocolo de seguridade de estarnos quietos no barco e eles pois con armas, intentando, facendo fotos, ofrecéndote de comida e bebida para poder logo sacar unha imaxe de bo trato que non era real. Nós non comimos ni bebimos durante 36 horas, non comimos nin bebimos durante 36 horas e non bebimos durante 48, non comimos durante todo ese tempo. Xa puidemos beber porque decían vai dar un ataque, porque estaban sempre no límite. Si sabíamos, cando foi a interceptación, que había un especial interés en que non houbera accidentes, pero eran 500 do seu lado e 500 do noso. E tú decías, aquí un accidente, o mar estaba fatal, o asalto das lanchas era moi difícil, aos barcos grandes, aos pequenos xa non che conto. Entonces era moi fácil que houbera un accidente, estaban armados hasta os dentes e eran xente moi nova e moitos. Entón, calquera xesto podía desencadenar unha catástrofe. Se chegamos a ser palestinas, éramos arrasadas. Eso sempre estaba aí, na cabeza. Cada vez que nos pasaba algo, decíamos, pero hai unha liña. E aínda así, foi moi cruel e moi bestia e do peor exército do mundo que manexa a tortura como ninguén. O control do tempo teñen clarísimo, o control dos alimentos, poñerte ao límite hasta o momento en que ven que se te va a dar un parraque entonces te deixan meter á sombra, pero levan anos tendo un laboratorio de como torturar a xente e como levar ao límite os corpos e as cabezas. E se notaba, se notaba. Eu alégrome de feito de ter estado dentro, prefiro ter estado en Palestina, obviamente, pero alégrome ter estado dentro da entidade sionista, ou chamade como querades, para ter visto isto, para ter unha idea todavía máis certa, non? De como funciona, pero de novo estes últimos días parece que a noticia é a humillación, os malos tratos, todo iso é certo, pero si eso é noticia, é só para que teñamos todos os rollos en Gaza, entendamos o que está pasando ali. Entón, o trato que nos recibemos, está claro que eles teñen órdenes de non matar a ninguén, pero o comportamento deles xa está entrenado, entón, iso é algo que ti non podes cambiar, non? Igual que o comportamento dos carceleiros, non? Cando nos trataban como, bueno, xa o dijeron, non? Unha frase no meu pabellón foi non temos doctores para animais, outra frase, unha anécdota, bueno, non é unha anécdota para nada, non? Son as frases e o comportamento que eles teñen cos palestinos e os 11.000 palestinos que están neses campos de concentración, porque son prisións de alta seguridade, onde non poden nen sair da celda, o sea, nen camiñar, nen bañarte, nen... Imaginade por o que pasa toda esa xente, 11.500 menores que están nesas cárceles que entran sen unha causa justificada, e unha vez que entran aí, iso se considera unha pena de por vida. Moitos, evidentemente, morirán no camiño, sufrirán vejacións que eu agora podo imaginar porque estiven ali dentro. Entón, eu non a sufrín dese tipo, pero, bueno, fomos, evidentemente, non? Ollos vendados, esposados, metidos nun camión que te levan non sabes onde, pois, evidentemente, a mente aí está pensando, bueno, este momento non te poden pegar un tiro, claro. Entón, todo ese xogo que estiveron facendo non é un xogo. Con nos o levan a ese... Son maestros da tortura psicológica, pero tamén da física. Parémolo todo porque xa está o acordo de paz. Parémolo todo agora. Da nosa flotilla queda unha muller, quedan 7 persoas, pero con pasaporte español queda unha muller que está sendo agora mesmo acusada en falso, Reyes Rigo, de agredir a quen nos estuvo agredendo durante 5 días. De agredir, primeiro era un persoal sanitario, nos non tiñamos persoal sanitario porque os animais
según o exército israelí, non precisa tampouco veterinario, porque podía poñer un veterinario, que igual nos valía, Lo tampouco. pedimos, no meu pabellón pedís, entón, pues, trae Veterinario, veterinarios, que ¿no? hábiles, non se nos ocurriu, Pero... non estábamos aí. E acusan a ela de maltrato, despois de que nos maltrataran, e precisamente a ela, porque era unha das que abría moito a boca, precisamente porque era unha das que sacaban da celda para darnos de comer, se se pode decir comer, aquilo que daban, que repartían polas celdas, e ela fixo bastantes actos de, pues, nos daban un plato para 15 persoas e unha culler, e nos metían esa plasta de arroz. Entón ela se veía onde estaban os platos, collía os platos e os metía por o medio das... E eles a viron facer ese tipo de resistencias. A sinalaron e foi unha das que dixeron, pois tú quedas castigada. E agora está acusada e non sabemos que significa que este acusada. Hai unha flotilla, 150 persoas agora mesmo están detidas, eso tamén. Esa é a segunda flotilla. Hai a terceira xa preparada. Non vamos a parar, non podemos parar, non nos poden desempoderar. A folga... Esta proposta de acordo de paz sin garantías, proposta por xenocidas unilateralmente e sin garantías, témola que afianzar. O sea, claro que é bo que haxa propostas, que haxa movimentos, vense obrigados a obedecer a cidadanía, pero está sendo a presión internacional. Entón, non baixemos a guardia, que os sindicatos non desconvoquen. Xa houve máis propostas de acordos de paz que foron violados por Israel e Estados Unidos, que son os mesmos que están poñendo agora o acordo de paz en riba da mesa. É bo? Claro que sí. Están forzados a facelo? Claro que sí. Non baixemos a presión. Se está celebrando en Gaza? Sí, pero con medo tamén. Xa se romperon. É que estamos falando de alguén que minte. Non te podes fiar. E o están facendo por esta presión que estamos facendo. Non deixes de presionar. Despois da primeira tregua, o asesinato de periodistas foi brutal. Por nós, por Palestina, polas vosas compañeiras palestinas, seguide aí. E os sindicatos que non que obedezan, igual que teñen que obedecer en institucións, a clase obreira que estaba nesa flotilla tamén, e que non modifiquen a convocatoria de folga xeral. Conto só unha pequena anécdota porque pareceme algo tamén bonito e xa foi do final, foi de feito o último día, a última noite naquela cárcere de alta seguridade para terroristas, e ainda que iso tamén faime pensar, pero quen é o terrorista? O terrorista é o que impón o terror, non? Entón non deixa de ser paradójico tamén, non? No pabellón 9 tiñamos unha persoa con parada respiratoria e tiñamos 2 persoas que non tiñan insulina, diabéticos. Estamos nun momento bastante crítico, pues, o cansancio, a situación, o non entender o que pasaba, as non visitas de ninguén, cónsuls, ninguén entraba na prisión, ou nos non tiñamos noticias de nada, non? De novo, insisto que isto foi para que entendades o contexto. Nese momento, que isto non o contei todavía, o pabellón 9 se rebeleu. Foi un motín nunha cárcel, foi un exercicio de resistencia inspirado polo povo palestino. Entón, mesmo que estábamos con carceleiros inhumanos, acostumados a facer o que facen na situación na que estábamos, no límite psicológico ao que nos quixeron levar, o pabellón inteiro entrou en folga de fome e cada vez que aparecía un carceleiro, un militar no pabellón, cada vez que escoitábamos o pitido de que se iban abrir as portas, aquelo volveuse un ruido ensordecedor. Free Palestine, free Palestine, golpeando as portas, golpeando a todos. Sei que pode sonar igual incluso ata un pouco violento, pero foi un exercicio de novo de resistencia, de non perder nunca a nosa dignidade. Mesmo cando estemos nunha situación tan límite, de novo, resistencia pacífica, pero resistencia, quere decir, erguidos e de pé. Foi das últimas leccións que me traje de ali, algo que me gustaría tamén compartir con todos. Por iso volvo a importancia da acción, de decir o que pensamos, de facer exercicio da nosa liberdade, que máis que un exercicio de liberdade, unha obrigación que temos como cidadáns, como membros das familias e como seres humanos.